Ola, fiéis ointes e amantes dos libros, benvidos un día máis ao noso programa. Este é o primeiro programa do noso podcast Petíscame. Neste podcast falaremos sobre todo de libros, de ilustración neste caso centrarémonos moito na ilustración infantil e juvenil, xa que todos os participantes deste podcast somos estudantes da Facultade de Formación do Profesorado en Lugo, entón o noso interese vai dirixido especialmente ás crianzas destas idades. Neste caso, este primeiro programa está levado por o meu grupo, que eu son María, a vosa presentadora neste primeiro programa, pero a maiores detrás de cámaras temos un equipo formado por Agustín, Alba María, Uxía Carballo e Uxía Cordido, que tamén fan posible este programa. Pois neste caso temos unha invitada bastante importante e que eu estou moi emocionada de poder entrevistar nesta ocasión. Esta invitada é ilustradora e é autora dun cómic denominado Aldara, a lenda do cervo branco. A nosa invitada, espero que a recibades cun enorme aplauso, é Inés Vázquez. Moitas grazas por vir, Inés. Moitas gracias a vos por invitarme. Bueno, a primeira pregunta que eu quero facerte neste caso é sobre todo en referencia a este proxecto que estamos levando a cabo co podcast. Entón, cando propuxenche este proxecto, ti que pensaches? Pois foi sorprendente, no? Que un proxecto así surxise dunha facultade que vos futuros mestres de infantil e primaria pois que estedes interesados en coñecer un pouco máis que se está como a cocer no mundo da ilustración e da banda deseñada para rapaces. Moi ben, pois xa comenzando un pouco coas preguntas, un pouco do que ti mesma nos podes contar das túas propias experiencias. Comezando un pouco por os inicios. Cando paras e dis, vale, eu quero facer o bacharelato artístico. Pois non houbo realmente un momento de parar e decir vou facer bacharelato artístico porque non sabía que existía, hasta que cuarto da ESO ou así, o último ano de educación secundaria, coñecía as opcións de ciencias e letras, non? Eu, a verdade é que me interesaba moito a bioloxía, pero son un cafre para as matemáticas, entón iso xa quedou como descartado. As letras tampouco me entusiasmaban moito. Un día, falando cunha compañeira, pois faloume de que ela xa tiña super claro que iba a facer bacharelato artístico e dixen, pero eso existe? Di, sí, entón, pois, sen pensalo moito, xa fun directamente a probar. Un pouco agradecemos a esa amiga, non? Sí, Olaya Carrillo. Bueno, tamén sabemos que estudaches este bacharelato artístico en Adormideiras, na Coruña. Que nos podes contar un pouco da experiencia deste bacharelato artístico nese centro? Pois foi unha experiencia enriquecedora e bastante divertido, non? Sobre todo logo cando chegamos á selectividade, todos estaban aí con exámenes de historia e tal, e nos estábamos como pintando con acuarelas, cos acrílicos. Os mestres que nos estaban a controlar nas probas estaban como flipando un pouco porque nos pedíamos para ir ao baño a buscar agua, non sei que. Eles, sí, supoño que podedes salir e tal. Pero sí, en xeral foron 2 anos bastante divertidos e levadeiros, non sei, de descubrimento así do mundo do arte en xeral e do cine. Bueno, resulta moi interesante escoitar de alguén que ten unha experiencia tan positiva e que denominaría bacharelato como divertido, non? Sí, o artístico sí. Dibuxábamos bodegóns a carboncillo e tal, era como artístico. Despois do bacharelato artístico, os teus inicios atópanse no camino universitario. Máis concretamente, matriculaxeste en comunicación audiovisual, pero logo decidiches tomar outro rumo. Entón, podes falarnos un pouco de por que esa decisión nun primeiro intre e logo un cambio de volta? Sí, pois mira, cando entrei en bachillerato artístico sempre me interesou o cine e tal, pero ao chegar ali, pois empezas a falar con xente e xa como que me metí moito máis de cheo nese mundillo. Entón, a pesar de que me gustaba debuxar, pois intereseime como no propio proceso de contar historias con imaxes. Me interesaban tanto os films de imaxe en real como a animación e vin a posibilidade de estudar comunicación como a mellor opción para dedicarme a iso. Entón, pois me matriculei en Coruña. En Coruña estaba como moito máis centrada a carreira pois en animación os 2 últimos anos, así que me chamaba moito a atención.
pero despois dun ano ali vin que realmente o tipo de formación que nos ofrecían non estaba realmente orientado a casos prácticos, nin a aprender realmente a profesión. Era como, si, podo pasar 4 anos aquí e ter un título moi bonito, pero non vou a saber facer nada nunha rodaxe real, nin nada. Entón, pois, decidín largarme sen saber sen ter ningún plan realmente, pero como que despois de irme cheguei á conclusión de, vale, eu teño a capacidade de debuxar, vou a intentar facer o mesmo, contar historias con imaxes, con debuxos. Naquel momento, pois, ocurrírseme probar, a intentalo. Comecei unha adaptación dunha novela de Sir Arthur Conan Doyle, O signo dos catro, de Sherlock Holmes, dime conta de que realmente non estaba ilustrando o libro, senón que estaba xa directamente facendo unha banda deseñada ou proto-banda deseñada, porque estaba como metendo na mesma páxina como 40.000 escenas e entón é como, isto é cómic. E non sabía o que era o cómic, bueno, sabía o que eran os cómics, pero nunca me chamara a atención especialmente ese mundo, non estaba familiarizada con eles. Moi ben. Bueno, como dicíamos, abandonaches a carreira despois dese primeiro ano a favor do cómic e comezaches a estudar no garaxe hermético. Que nos podes falar un pouco desta escola e como describirías esa experiencia? Pois, como iso, non tiña moita idea de como funcionaban os cómics, de cales eran as reglas narrativas dese medio, pois dábame como moita medo, non? Enfrontarme a facer algo que non entendía, dixen, pois vou intentar formarme. E xusto naqueles anos, pois acababa de abrir esta escola e decidín probar. E a verdade é que agora, mirando con perspectiva, pois foi unha experiencia en xeral boa, hubo os seus altos e baixos tamén, como en todo, pero considero que se non houvese pasado por ali non estaría agora mesmo falando con vos, así que, bueno, unha das cousas que máis valoro de haber pasado por ali, pois a oportunidade de entablar contacto con xente que xa estaba como establecida, ¿no? Profesionais do medio cos que falar, che dan consellos, e che din, mira, tira por aquí, por alá, e a situación da industria do cómic en xeral. E despois tamén os recordos de facer grupiño con compañeiros, éramos xente que tiñamos como obxectivos moi similares, fíxose como un grupo interesante de xente, no? De revisábamos os traballos uns de outros, os tirábamos merda, así, como, isto é unha porquería, isto tamén, sabes? Nos reuníamos todas as semanas como para enseñarnos o que estábamos a facer, e de feito seguimos facendo. Non tan regularmente, pero sempre que temos así algún proxecto novo, non lo compartimos por un grupo e barra libre de crítica constructiva. Entón poderías dicir que axudoute un pouco a crear este pequeno ambiente de xente que fai o mesmo que a ti e que pode axudarte un pouco a crecer como creadora. Sí, realmente o máis especial desa experiencia foi que todos medramos e aprendimos uns de outros, ¿no? Se alguén se lle daba ben a perspectiva, pois nos amosaba como a entendía, se alguén se lle daba mellor a anatomía, pois se ensinaba iso, ou a cor, e sí, eu creo que ao final de que máis aprendes é da xente que tes ao lado, ¿no? E sempre creo que é importante como crear esa comunidade de xente que está ao mesmo nivel que ti e que te apoias neles para crecer e ti os axudas tamén a eles. Moi ben, e falando un pouco así de referentes e axudas, tes algún referente que ti, cando comezaras no mundo do cómic, dixeras máis ou menos esta idea que teño? Isto é unha persoa que pode inspirarme a min como futura creadora de cómics. Pois se tivera que elixir unha persona, probablemente escollería a Juanjo Guarnido, porque me encanta o seu estilo. Ten un estilo como moi de animación, el viña tamén de ser animador en Disney, ten unha linguaxe super cinematográfica nos seus cómics. Xa o feito de que viña de animación para min foi sorprendente, porque a min tamén me interesaba iso, entón dixen, vale, estou facendo cómic, pero realmente os dous mundos están conectados e se retroalimentan, entón estou como no lugar adecuado, se algún momento quero saltar en animación, pois tamén se pode.
Moi ben. Pois, bueno, xa deixando un pouco de lado esos primeiros anos, aínda que podamos facer referencia a Sí. eles máis adiante, falando xa, adentrándonos propiamente no mundo da ilustración e do cómic. A parte do cómic de Aldara, que, bueno, xa trataremos en profundidade máis adiante porque hai unhas preguntas específicas sobre a obra, tamén participaches noutros proxectos de ilustración. Por exemplo, unha serie en Prime Video. Que podes contarnos desta experiencia? Vale, era un proxecto de animación que adaptaba como unha serie de novelas canadienses como para o público infantil. Estaban involucrados dous estudios, Mercury Filmworks en Canadá e Lighthouse Studios en Irlanda. Eu tuve a sorte de traballar para eles no estudio irlandés e contratáronme para facer layout. Layout, pois, é basicamente dibuixar os fondos que aparecen nas escenas da serie ou o que sexa, pero non é o fondo simplemente, ti tes como que poñer indicacións de movimentos de cámara e separar todos os elementos cos que os personaxes interactúan. E como foi a experiencia? Bueno, pois a min sempre tuve a ilusión de traballar en animación e un pouco se me caeu o mito, no? De que era super divertido, porque ves os making ofs das pelis e crees que hai un ambiente super guai de traballo, pero non, é como é unha industria ao final do día, é unha empresa, tes que sentar e poñer o callo, non? Non é tan happy flower como se pode ver dende fora, en lugar de facer excels nunha oficina traballando tal, pois tes que facer fondos ou o que sexa. Imaginamos que un proxecto desta envergadura, xa polo que estás falando ti de que é un ambiente de traballo pois no que hai que traballar moito e estar moi implicado, ten moita xente detrás, e moitos deles pois seguramente sean ilustradores ou xente deste campo, pero estes nomes, moitas veces cando falamos de películas de animación mesmo ou de curtos, moitas veces estes nomes quedan un pouco no olvido ou non se fala tanto deles. Entón, un pouco que opinas deste anonimato que se somete ás veces a estas persoas? Pois que é basicamente como xa sabes ao que vas. Facer un produto cinematográfico, xa sexa animación ou imaxe real, sei que vai a sonar fatal, pero non dista moito dunha cadena de montaxe dunha fábrica. É como tes o proceso de preproducción, producción, eso repartes en diferentes grupos, é un pouco como que ti cando mercas un coche non vas ao concesionario e preguntas quen che montou a carrocería, quen che montou as rodas, é como o único que te importa é que o coche funcione, te leve dun punto A a B, pero no mundo do audiovisual é triste, pero é un pouco así, e ti cando entras nunha producción realmente, especialmente en producción, na parte de producción, se tes como unha voz como artista, tes que facela calar. O teu propósito ali é que no teu departamento ou que sexa, nos que tes como igual 20 ou 30 compañeiros máis, que o teu traballo non se diferencie dos deles, nin do que xa está como establecido en dirección de arte. O sea, que é un pouco, xa sabes ao que vas. Igual en proxectos que son de autores como moito máis persoais, como pode ser Guillermo del Toro ou así, que sí que teñen unha visión artística importante detrás e unha voz propia, pois igual non se sinte tanto eso, pero en proxectos xenéricos da industria é como facelos como churros e vendelos como churros, non hai máis. Comprendo, quizás xente como nos que estamos un pouco máis fora de todo ese mundillo, costanos pensalo, pero vostede un pouco máis interiorizado, non? Todo ese aspecto. Sí, é que, bueno, igual sí, na túa primeiro proxecto pois se fai ilusión ver o teu nome nos créditos, pero creo que xa cando levas un tempo che dá un pouco igual e valoras máis a oportunidade de facer proxectos ti propios que igual estar nunha producción. Por moi guai que sea o título ou a peli, non? Nunca se ve hasta que non estás dentro. Por exemplo, eu tive unha oportunidade ali tamén de traballar nunha longa metraxe que se estrenou en cines, de animación tamén, é como que, sabes, ese era o soño, non? Traballar nunha peli, e despois estás ali, a producción é un desastre, a xente de produción está encima de ti exixíndote plazos que son imposibles e non o disfrutas realmente. É super estresante. De feito, nesa producción concreta, o noso estudio conseguiu o proxecto porque lles vendeu a película de que íbamos a poder facer o 40% dos fondos da peli en 6 meses. Éramos 2 persoas para facer todos os fondos, é imposible nese tempo. Entón, pois,
esa é un pouco a industria, xa sei que sona fatal, pero No, está ben, é tampouco... a realidade un pouco así. Claro, Quizáis en Disney teñan máis marxe e tal, pero é igual de exixente. no, está ben coñecer esos puntos de vista, tampouco non interesa solamente contar as partes bonitas, non, Sí, da non. industria, queremos pois aprender todo, non? E ademais, bueno, xa que contamos cun abanico moi grande de invitadas, neste caso gustaríanos preguntarte se crees que ser unha muller nova e galega traballando no mundo dos cómics e da ilustración, crees que pois isto influe de certa forma en certas dificultades que podes atopar ou que se che poden poñer no camiño? Pois a verdade é que eu de momento non experimentei ningún tipo de dificultade polo feito eso de ser galega ou muller. Sei que o mundo do cómic ou era hasta fai pouco eminentemente masculino, pero na escola, eu de feito no último ano era a única rapaza no último ano, e o resto dos meus compañeros sempre me trataron xenial, e os mestres tamén, o sea, non sufrí ningún tipo de discriminación nin nada, e o mesmo logo presentar proxectos en ferias como a de Barcelona ou así, tampouco, o sea, os editores sempre foron super amables, se podo tamén falar de animación, pois tampouco non hai chicha aí da miña parte para decir nada. Bueno, pode ser que alguén que nos estea escoitando pois este metido no mundo xa dos cómics ou da ilustración, pero tamén pode ser que bueno, poden estar buscando algunha recomendación ou pode ser alguén que pois está descubrindo un pouco por primeira vez as posibilidades deste mundo con este programa. Se pudera recomendar algunha obra agora mesmo para alguén que quere ler algo novo, que últimamente che gustará moito, que recomendarías? Vale, pois recomendaría algo que estou lendo agora mismo, que é manga. Non son unha lectora moi habitual dese xénero e tal, pero a verdade é que este libro en concreto, pois empecéi co anime e me enganchou e seguín lendo. Se chama Spy Family, é bastante popular en Xapón e a verdade é que os primeiros tomos me gustaron moito, é como humor un pouco absurdo mezclado con acción, suspense, un pouco unha mezcla de xéneros que se supón que non se pode facer, unha mezcla así tan loca, pero a ese autor lle funciona. Me encanta como resolve as escenas de acción, é super simple e igual en 2 páxinas che resolve e o entendes perfectamente. Pois o disfruto moito e recomendaría iso. E igual así de cómic europeo que leera fai pouco, pois encontrei así por casualidade nunha feira desas de verán o Espírito de Luis, que é unha novela gráfica que edita Nuevo 9, e que merquei un pouco porque me molou a estética. A min calquer cousa que teña estética da época victoriana e con fantasía, pois o pillei sin saber de que iba e o leín e a verdade é que o pasei bastante ben con esa lectura. Moi ben, pois eu apunto as recomendacións, espero Vale. que os ointes tamén as apunten porque a verdade é que parecen moi interesantes. Falando un pouco do proceso creativo, cales son as túas fontes de inspiración as que recorres no momento de comenzar un proxecto? Xusto antes de comenzar a facer algo, cales son as túas fontes de inspiración que che manteñen un pouco inspirada? Se é un proxecto persoal, normalmente, pois tiro de ler algún libro ou ver algunha película nova que non necesariamente ten por que estar relacionada co que quero facer, e se é un encargo, pois habitualmente trato como de documentarme o máximo posible sobre o tema que toca, non? Tirando de Google Imágenes, referencias de composición, luz, se non teño unha idea clara, pois intento como buscar artistas que me gustan como para tratar de inspirarme. A igual saco, pois esa composición me pode servir para resolver isto, ou esa paleta de color pois pode funcionar con isto que teño que facer. Moi ben. Falando un pouco de materiais, cales son os imprescindibles? Teñen que estar sí ou sí encima da mesa antes de comezar un proxecto. Lápiz e papel. Minimalista, Sí, sinxelo. sí. Nada Dende logo, máis. calquera persoa que dende a casa quera comezar un proxecto ten esas dúas cousas na casa. Sí. Eso dende logo. Sí. Cal é a parte do proceso máis fácil e cal é a máis complicada? A máis complicada para min eu creo que é o proceso de estructurar a historia en forma de guión. Eu non fago estrictamente guión per se, pero penso que
É un proceso que disfruto, pero penso que se non o faz ben, podes ter unha moi boa idea, pero xa fala na execución ou non escolliche o punto de vista adecuado dende a cal narrala, non? O máis sinxelo para min pois sería seguramente cando xa teño todo o cómic debuxado ou a ilustración feita, pois pasalo a limpo ou facer liña final, e como pos os cascos, música e te relaxas e traballas tranquilo, xa está. A parte de pensar xa pasou. O traballo está feito, hai que rematarlo. Solo tens que poñelo bonito, sí. Algo moi ligado ao abandono de proxectos, bueno, normalmente cando alguén, por exemplo, se te acerca e di estou comezando un cuadro ou estou comezando unha historia, moitas veces, pois, as demás di non, é que bloqueeime, non sei como seguir, entón abandono. Se algunha vez, que eu considero que algunha vez puido pasar, tes un bloqueo así moi grande na hora de facer un proxecto, como afrontas e como podería afrontar esa xente? Eu, personalmente, normalmente me bloqueo no proceso de desenrolo da historia ou o que sexa. E se estou bloqueada con iso, pois normalmente me vou a dar un paseo ou se vexo que iso non funciona, nin ver pelis, nin ler libros, nin nada, pois aparco, deixo ali uns cantos meses reposando e se vexo que despois dese tempo retomo e consigo tirar para diante, pois ben, e se non entre medias, pois sempre me poño a facer outra cousa. Outro proxecto tamén, porque ideas non faltan. Moi ben, pois moi bons consellos. Pasando xa un pouco os teus proxectos a Aldara, cal foi a principal inspiración para crear Aldara? Cal crees que é o maior factor construído da túa obra? Pois a principal inspiración para crear Aldara non podo como sinalar unha cousa só en concreto, porque era como, tiña que facer un proxecto de fin de curso para o garaxe e consistía en preparar un proxecto longo de cómic, ou seja, máis de 48 páxinas. Eu, antes de entrar na escola, tiña xa unha idea clara do que quería facer como un libro, bueno, un cómic, unha historia de espada e bruxería, de aventuras ambientada na Galicia medieval, na que, seguindo os protagonistas que recorren como toda a nosa xeografía, iban atopándose con distintos personaxes do noso folclore, ¿no? Tanto que actuaban tanto como antagonistas como aliados. Pero resulta que na escola había outras 3 persoas con ideas de tamén facer cousas de bruxas, entón os mestres dixeron, nin de coña. Non podemos ter a 4 persoas facendo o mesmo, aínda que non tiñan nada que ver os proxectos entre eles, entón como que nos puxeron como uns parámetros. E a min o parámetro que me puxeron foi rural galego, ben, enfermidade mental. Eso como que? Entón, de aí, pois, tratei de armar unha historia, o da enfermidade mental, pois, foi evolucionando a fantasía, porque sí, porque mola. De aí, pois, empecé como a amontonar cousas e crear unha historia así, daquela maneira. O sea, non recomendo facer eso. Aldara realmente é un manual de como non facer unha novela gráfica. Pero, bueno, ao final saiu algo, a xente lle gusta, así que sorprendentemente funcionou. Un moi bo cómic, para ser un manual de como non facer as Sí, cousas. de como non poñerse a facelas, sí. E despois, con que aspecto me quedaría de Aldara? Pois, gústame como me quedaron os actings dos personaxes. E xa. Moi O ben. resto pode arder, non? Non estou de acordo, pero bueno, continuamos. Sí. Canto tempo leva crear unha historia como Aldara, aproximadamente? Pois o proxecto de Aldara pois foi bastante a cuenta gotas porque realmente como proxecto tiñámoslo que presentar e só necesitábamos ter como unhas cantas páxinas debuxadas, o storyboard cerrado, que o meu non estaba. Iso retomeino, deixeino, volvino a retomar, volvino a deixar, o sea, cando estaba debuxando páxinas a finais, ainda estaba cambiando cousas de guión, redebuxando páxinas e cambiando viñetas. O sea, que eu calculo que en total igual foron como 3 anos. Como definirías o estilo e a técnica das túas ilustracións? Pois eu personalmente non sei ver eso con objetividade. Para min cada debuxo que fago é da seu pai e da súa nai, pero últimamente me din que ten como influencia do anime e cousas xaponesas. Eu tampouco é que máis alá das pelis de Miyazaki e tal, tampouco é que vexa moito diso, pero
Se é o que a xente ve, pois será así, non sei. Bueno, tamén seguramente é moi complicado ver o propio estilo dunha persoa porque ti o ves como o teu estilo. Sen Sí, definición é non sei. como se sae. Sí. Tes algún novo proxecto entre mans que nos poidas contar? Sí, acabo de rematar xusto agora unha cousa que surxiu como unha chorrada, o sea, como unha especie de pasatempo mentras coloreaba Aldara, paseime 6 meses coloreando páxinas de cómic, divertidísimo. Eh, pois estaba como super preocupada por non estou debuxando o suficiente e tal, entón empecé como a debuxar chistes sobre as pelis de Star Wars. Empezaron sendo 15 páxinas e derivou en cento e pico porque eu teño un problema de autocontrol. Pois acabo de rematar iso e levo xa uns cantos meses subindo en redes como webcómic e logo estou facendo outra especie de novela gráfica tamén de corte infantil e juvenil da que non podo decir máis alá de que vai estar ambientada en Santiago na década de 1890 e vai a ser como de aventura, misterio e fantasía e xa está. Teñen moi boa pinta os proxectos, a verdade. Gracias. Como ves un pouco o teu futuro? A nivel, bueno, tes moitos proxectos que facer e que tes en mente, pero, por exemplo, de aquí a 20, 30 anos, crees que seguirás nunha mesma liña ou consideras que quizás vais tirar por outros, algún área que podes dicir, igual en uns anos, non agora, pero en uns anos pode interesarme un pouco descubrir a ver que xurde por ali. Eu penso que seguirei debuxando, probablemente faga ese cómic do que vos acabo de falar, o remate algún día. Pois a miña intención, eu non trato de non pensar a tan longo plazo, o sea, podemos morrer todos. Pero bueno, entón, pois, a miña idea así a curto plazo pois é como intentar volver á industria da animación. Eu cando entrei inicialmente quería facer storyboard e me contrataron para facer fondos, entón quero intentar probar o tema dos storyboards. Falando con compañeiros da industria me din que é horrible, que é super estresante, que son os artistas de producción que probablemente máis horas extra fagan, pero eu hasta que non probe non podo decir se me mola ou non. Bueno, parecen ideas moi interesantes, non, que descubrir. Tamén falando, volvendo un pouco do garaxe hermético, xa que falamos un pouco de ideas, de proxectos, de que facer, consideras, claro, para mí isto é moi diferente falar con unha persoa sobre esta clase de proxectos porque non teño moita xente ao meu redor que estés preparando para dedicarse a este mundo. Entón, consideras que tería que haber en Galicia, bueno, a nivel España, pero sobre todo falando a nivel en Galicia, máis escolas como Garaxe Hermético, accesibles para a xuventude? Eu penso que, bueno, o garaxe hermético é de pago, o sea, que depende da túa capacidade económica, pois é accesible ou non. Eu penso que dá un pouco igual donde estudies e quen che de clase. O esforzo te lo que poñer ti. O sea, dá igual que agora resucitemos a Da Vinci e que nos dé unha masterclass de anatomía humana. O sea, se ti non poso callo estudias, dá igual. Eu antes estaba convencida de que sí, que necesitabas ir como a unha escola prestixiosa desas super caras de Madrid ou Barcelona para poder dedicarte á animación profesionalmente ou entrar en proxectos grandes e tal, non está máis lonxe da realidade. O sea, eu coincidín en Irlanda con xente que viña desas escolas super prestixiosas e con xente que non estudou en ningunha escola que o fixo todo pola súa conta. De feito, unha das miñas mellores amigas fixo exactamente iso, con 20 moitos anos, deixou o seu traballo en hostelería e facendo como tutoriais pola súa conta chegou ao mesmo sitio que o resto de nós. Precisamente agora, con internet, eu penso que temos ao noso alcance todas as ferramentas para formarnos, ¿no? Pola nosa conta, xa sea con plataformas como Doméstica ou incluso YouTube, hai cantidad de tutoriais de como usar programas, técnicas de coloreado, entintado ao alcance da nosa man. Tamén temos como plataformas un pouco que xa non son tan económicas como domésticas, senón que pagas un pouco máis, pero igual tes acceso a como minicursos que che dan xente que está traballando en Pixar, DreamWorks ou Blizzard, e que son propostas que están aí, e igual que che forran cartos de antes de ir a unha escola privada igual como o Garaxe ou o que sexa, pois igual che compensa invertir
un pouco menos de cartos en facer un deses cursos, aprender de alguén, sabes, que xa está traballando na industria así especificamente. O sea, se tes as ideas claras, eu penso que agora hai todas as ferramentas ao noso alcance, non? Quizás ter un pouco a tecnoloxía e tamén a facilidade de usalo hoxe en día a xente nova, quizás abre bastantes portas, non? Sí, Para eu todos. penso que sí, que non hai problema. Falando un pouco así de xente nova, tamén estiveches nun instituto fai pouco presentando a Lara, verdade? Sí. Como foi a experiencia? Porque o público, difícil seguramente. Sí, non foi unha experiencia pois divertida e era a primeira charla que daba en realidade, estaba super nerviosa, pero a verdade é que foi divertida a experiencia, non foi exactamente de presentar a Lara, querían máis ben que lles falase un pouco da miña traxectoria, non sei. E a verdade é que ben, logo falei un pouco así cos alumnos e quedaron bastante contentos e me ensinaron así cousiñas que estaban a facer, algúns estaban como a facer para un proxecto de clase de deseños de personaxes e tal, e algúns teñan como bastante nivel, xa, algúns tiñan un nivel como que xa podían presentar eso como portafolio de deseño de personaxes, así que foi unha experiencia bastante interesante e amena. Bueno, tamén é positivo ter a xente pois como a ti ir a un instituto e falar un pouco pois das posibilidades de un pouco de que pois é algo que se pode facer, que é lícito porque moitas veces pois non se lle dá o apoio necesario aquela xente nova que quere facer unha carreira de artes ou un bacharelato artístico. Moitas veces, pois, sí. Sí, no meu caso, a miña familia apoioume sempre cando decidín tirar por artes, pero sei que ese non é o caso para moita xente. A miña recomendación é como intenta facer o que che gusta e logo se non funciona, pois xa probarás outra cousa, non? Pero non descartes ese camiño se tes a posibilidade de probalo. A ver, de logo, escoitar experiencias como a túa e un pouco eses consellos que estivemos falando neste caso, eu creo que axuda bastante a xente que ten dúbidas de pois tomar ese camino por parte pois da senda do artístico. Así que pois é moi interesante. Xa como unha pregunta final para ir rematando, que opinas xa unha vez feita toda a entrevista, preguntamos sobre a opinión antes da entrevista, preguntamos agora, pois, que opinas desta proposta agora, que che parece un pouco tamén eso, dende o punto de vista de ter alumnado universitario facendo isto, de que sexa algo que se faga sobre todo con xente que está estudando para ser mestre de educación infantil ou primaria. Pois, grazas outra vez por terme aquí, pois, agardo que vos servise para algo esta charla, ou esta conversa, máis ben, pois todo o ánimo do mundo no vosa camiño como futuros mestres, espero que esta experiencia vos sirva como para ver ou profundizar de outra maneira o que pode chegar a ofrecer pois o campo da ilustración infantil ou a banda deseñada para apoiarvos neses recursos logo nas aulas cos vosos rapaces. Eu penso que os mestres son, aínda que non sexa unha profesión que este moi recoñecida, penso que algo fundamental nunha sociedade, no? Que ter bons mestres, no? Porque ao final do día os rapaces pasan máis tempo convosco que cos seus pais na casa, no? Ter un bon mestre sempre é inspirador, así que espero que sexades mestres increíbles. Moitas grazas. A verdade é que, pois, un pouco sobre todo nestas materias, coñecendo un pouco pois o traballo teu e máis das compañeras que pasarán polo programa nos seguintes programas, pois parece moi interesante ver esas posibilidades de materiales que podemos levar á aula e pois o que diste que poden resultar de gran apoio para nós. Eso sí, antes de finalizar, imos facer un xogo. Entón, explícoche. Os xogos son preguntas. Vas ver que son preguntas moi sinxelas, son curtas, pero hai un truco. É que tes un minuto para responder o máximo número de preguntas posible. Entón, queroche... Sí, sí. No, prepara, porque estamos en competición co resto de entrevistas que van suceder nos próximos programas. Moi ben. Moi ben, porque eu quero ganar. Eu quero gañar. Eu tamén son competitiva. Así que somos as primeiras, pero imos a por todas. Imos deixar o listón tan alto que o resto xa, bueno... Vale. Loitarán polo segundo posto, pero polo primeiro... Entón, se está listo en 3, 2,
Praia ou montaña? Caurel. Peli favorita? O Castelo Ambulante de Miyazaki. Doce ou salgado? 12. Libro que marcou a túa adolescencia? A Sangre Fría de Truman Capote. Comer ou dormir? Dormir. Debuxar en papel ou digital? Papel. Escribir ou ilustrar? Ilustrar. Animal favorito? Ourizo cacho. Animal menos favorito? Araña. 7 por 8. 27. Animal fantástico favorito? Grifo. Gryffindor ou Slytherin? Gryffindor. Escritora ou escritor coa que che gustaría colaborar? Mortos, vivos, Charles Dickens. Álbum ilustrado favorito? A toupa esa que lle facían caca na cabeza. Conto popular favorito da túa infancia? A lenda do cervo branco. Cervo branco. Un número do 1 ao 10. 2. Serie de animación favorita? Gravity Falls. 5 menos 4 máis 1. 0. Ler en digital ou papel? Papel. Vale. 18 preguntas. Moi ben. Bueno. Non, eu considero como número. Okay. Ademais, non falamos de preguntas correctas ou acertadas. No. Tiñamos que responder. Claramente. Moi bo número. Moi ben, pois a verdade é que moitas grazas por estar aquí. Eu disfrutei un montón de facerche a entrevista, aprendín un montón. Eu creo que todos os nosos compañeros tamén aprenderon un montón, os nosos ointes aprenderon seguramente un montón de escoitar esta entrevista. Gracias a todos e todas por conectar connosco esta semana no noso programa Petíscame Video Podcast. Esperamos que disfrutades deste primeiro capítulo. Recordade que podedes seguirnos neste canal de YouTube para seguir vindo todos os episodios que fagamos do podcast. Ademais, tamén estamos en Instagram, temos un blog con nome Petiscando Libros, e ali tamén temos un montón de información sobre libros, cómics, álbuns ilustrados, etc., que poden servir como recurso. Así que, pois, moitas grazas unha vez máis, unha aperta moi grande e vémosnos.